Son Elvira Souto, teño 71 anos, estou xubilada, fui profesora de universidade. O que gosto máis é do activismo social, de que a sociedade se organice para reivindicar dereitos, liberdades, xustiza, respeito a todos os povos do mundo, e iso o que máis gosto, ser activista social. A represión no tardo franquismo tiña unha consideración social inmediata, rápida e colectiva. Aí sí que as discrepancias políticas eran pasadas por alto de inmediato. Se había represión do sistema contra actividades antifranquistas, éramos todo a unha. Toda a xente protestaba e protestaba moito. Hoxe, por exemplo, todas as restriccións á liberdade de expresión que son brutais, a presunción de inocencia que son brutais, non. Hoxe, até algunhas veces, persoas reivindicativas exercen tamén certa represión sobre colectivos próximos. Por exemplo, un caso que se ve ben claro é o da correspondencia privada. A nos parecía unha agresión brutal e hoxe pomos no Facebook toda a nosa vida e non nos parece xa. Esa é a diferenza. Pois o que pasou foi que unha vez que foi, digamos, formalmente organizado, que máis ou menos foi no ano 64, 65, celebrábase o 25 de xulio, había xa problemas, había confronto xa coa policía. A primeira acción, penso eu, popular, reivindicativa, foi cando foi o de Castelos de Miño, a barraxen aquela. Os panfletos que se votaron ali, ou que se votaron a raíz daquel problema, penso que foron feitos en Madrid, porque non había aquí ni sequera infraestructura para iso no país. Depois, lentamente, pouco a pouco, o nacionalismo comeza a entrar xa en actividades de tipo cultural, en actividades de tipo reivindicativo, en bairros, en problemas no mundo agrario, en problemas tamén xa da clase obreira, e iso lévanos xa aos anos 70, 72, onde a presenza comeza a ser xa importante. Por exemplo, nas grandes manifestacións e nos grandes conflitos de Vigo, no ano 72, que hubo unha escisón seria de xuventudes comunistas e comisións obreiras, que despois co tempo habería de dar iso no movimento, chamábase marxista-leninista, penso que se chamaba daquela, mas persoas deste grupo, que era un grupo que se autodenominou Organización Obreira e que foron realmente os grandes artífices daqueles conflitos, aquela greve xeral tan importante do ano 72, setembro, en Vigo, a máis prolongada en todo o Estado até ese momento de greve xeral. Esas persoas da Organización Obreira tiñan os xornais que a verdade é que son pouco coñecidos porque deben estar extraviados, eu tívenos no seu día, que eran moi interesantes porque se autodenominaban obreiros galegos. O seu ponto de diferenciación daqueles grupos dos que procedían era precisamente o feito de seren galegos. E manifestaban isto, somos obreiros galegos, e decían que veñan os de Valladolid, que era de onde viñan os policías, os antidisturbios da época, que veñan que aquí os esperamos os obreiros galegos, e tal, era unha cosa así un pouco sinxela na expresión, mas con moitísima forza, moitísima forza. Aquelas persoas montaron posteriormente un grupo que, por diferentes razóns e porque foron moi castigados pola represión, acabaron integrándose nun grupo estatal, en parte enganados, e finalmente acabaron facendo aquilo que se chamou o Partido Comunista Reconstituído. Estiveron en conversas co que xa na altura era a UPG, Unión do Pobo Galego, non chegaron a ningún acordo. As conversas, polo que eu sei, quen estaba presente nelas era Ferrín e Xosé González, o chamado Pepiño Teis, e polo que eu sei, pero non o podo asegurar porque eu non estaba ali presente, aqueles obreiros entenderon que con aqueles dous burgueses non querían saber absolutamente nada e desistiron de engrosar as filas do nacionalismo organizado que era a Unión do Pobo Galego. Co tempo, moitas daquelas persoas si formaron parte deste partido e, ademais, formaron parte do primeiro xerme que hubo de sindicalismo nacionalista. E así lentamente foi organizándose o movimento obreiro galego, que era a primeira vez que se daba en toda a historia do país, porque hai que lembrar que se o movimento, digamos, agrario tivo moita forza nos anos da República e anteriores, e a partir deses anos, 72, 73, 74, vai se conformando este movimento, crecíase con solidez. Non se crecía moitísimo, non era como agora, que a xente pode apuntarse a un partido e despois desapuntarse o día seguinte, entón era un proceso lento para engrosar as filas dun partido e tamén era un proceso lento cando xa querías desistir porque pensabas moito, coñecías moitos dados, querías moito os compañeros e as compañeiras, que era un fenómeno que agora é diferente, mas naquela altura as relacións humanas eran moi estreitas e iso axudaba moito así a esta cohesión. E así lentamente foise formando. A represión sobre o movimento popular, obreiro e máis que obreiro, galego e de tintes de carácter nacionalista, foi forte desde o principio.
había xa, a estas alturas, nos anos 73, 74, xa había revistas máis ou menos que xa podían escrever cosa. Ora, o nacionalismo non tiña esta entrada. Falar en galego era significarse de inmediato, significarse tanto para os grupos que non eran nacionalistas e eran antifranquistas, como significarse tamén, e moi especialmente, para a policía. Abrían ficha de inmediato en canto unha persoa pasaba a falar galego. Si non falaba antes ou si facía a súa vida enteramente en galego, sin ser porque non coñecía outra lingua, claro. No? Si ti eras neofalante, que era o caso de moitas persoas que eran militantes, esas persoas pasaban a estar inmediatamente. O que aconteceu foi que iso acabou estendéndose como un andazo, porque si antes os textos obreiros, os xornais obreiros clandestinos, se facían en español, non se tardou demasiado tempo en que acabase facendo en galego, e co cal houve unha nova cobertura, porque xa non era só dos nacionalistas, sino que era de máis xente. Eu recordo, por exemplo, que entré a traballar na metalúrxica en Vigo, ainda no ano 76, creo que foi, despois de pasar por comisaría, e fíxate, e recordo que aínda aí eran basicamente mulleres procedentes da Península do Morrazo, as traballadoras. Facían contratos precarios eventuais, pois cando as mulleres querían que fixen contrato fixo, cortaban un dedo nas máquinas e con ese motivo, como había que leválas á seguranza social, pois a empresa optaba por aseguralas, porque non as tiña aseguradas. Entón esas mulleres, as que tiñan contrato fixo e estaban aseguradas, eran as que lles faltaba un trozo dun dedo, bueno, era realmente unha cosa terrible. Por exemplo, si un encarregado vía que unha compañera lle preguntaba a hora a outra, castigaba con media hora na porta da fábrica e descontaban do salario. Eran as condicións medievais, aquelas de traballo. Ben, pois cando entramos a traballar ali unha compañera e eu, recordo que había unha especie de comisión organizada xa para reivindicar melloras salariais e melloras laborais, e dixeronnos aquí, por favor, non faledes en galego, porque aquí isto non se entende. E eran todo mulleres do Morrazo. E claro que ao cabo dixemos, vale, sí, fixemos o que nos parecía ben, e non tardou 2 minutos a asamblea en falar toda galego, porque eran mulleres do Morrazo. Entón, había, por unha parte, unha persecución seria ás ideas nacionalistas, dura, que se podía detectar de inmediato a través dos usos lingüísticos, mas despois eses usos estendéronse tanto que iso acabou sendo xa un problema de tipo ser antifranquista xa era falar en galego. Por exemplo, no ano 72, o profesorado de ensino medio e de universidade púxose de acordo as que querían falar en galego para facelo todos xuntos un día, porque era tal o terror a ser represaliada por usar o galego nas aulas, que decidiron, porque había que facelo, pois facelo todas as persoas que estaban dispostas ao mesmo día. E así foi como se introduciu o galego nas aulas. Pois se parece mentira, parece unha cosa, verdade, de hai 100 anos, meu Deus. Bueno, pois era esa represión, mas despois é verdade que se estendeu como unha mancha de aceite o uso do galego. Entón pasou a ser máis equivalente de antifranquista que puramente nacionalista. Pero sí, o nacionalismo estaba moi reprimido, sí, moi buscado. Eu quero dicer unha cosa aquí que penso que é pouco coñecida. A policía, nos interrogatorios en comisaría, torturou moito até o ano 1975, cando morre o ditador. Cando se consolida a monarquía constitucional, digamos, pois a policía volveu torturar. Eu non diría que torturan a todas as persoas que interrogan, mas que no Estado español se practica a tortura é recoñecido por todos os organismos internacionais. Non é unha cosa que afirme eu, nin afirme ninguén en especial. Pois curiosamente, durante este período, até que a cosa quedou clara como iba a ser no futuro, a policía non torturou, o cal mostra que a policía non lle escapa a man. A policía só lle escapa a man cando sabe que pode, cando hai impunidade. E isto é unha cosa moi importante, porque isto é unha cosa que afecta a toda a sociedade, que hai que saber que a tortura é unha práctica infame, miserável, que non se debe permitir, e que nese período, seino directamente porque eu estuve presa nese período, e non poucos días, estive en comisaría 10 días de interrogatorio, e non fun torturada máis que por estes mecanismos de non deixarte dormir ou cosas destas, mas non se me tocou ou non se me tocou con a violencia que se venía tocando e se tocou despois as persoas detidas. E como se verifica este xurdir ou rexurdir da idea nacionalista, como se fai social? Porque éramos, hai que sabelo, un grupo de persoas bastante reducidos no ano 73, 74. No 75 prodúcese a morte de Moncho Reboiras, o asasinato de Moncho Reboiras,
e a detención de, se non estou en erro, 42 persoas. Pensamos que iba a ser un golpe moi serio e que iso iba a costarnos moito traballo volver a pôr en marcha todas as cosas. Para a nosa sorpresa non foi así. A UPG gañou moito prestixio na altura, moitísimo prestixio, e a xente decía, estas son xente moi seria, que sabía o que quería e todo isto. E con ese motivo, pois, tivemos bastantes altas no nacionalismo, a xente deuse de alta, dunha maneira ou outra, con un grau maior de compromiso non, xa existía nesa altura a Asamblea Nacional Popular Galega, e entón, con máis ou menos intensidade, todos os grupos nacionalistas receberon moita xente, Comisións Labregas, a Xente Sindical Galega, que na altura chamábase Sindicato Obrero Galego, o partido UPG, a Asamblea Nacional Popular Galega. E iso, efectivamente, tivo un reflexo moi claro en a xente que se congregaba no 25 de xulio, porque pasábase de un grupo de persoas que se reunían na Alameda, bueno, batíanse palmas, era como se facía no franquismo. No 76 foron 1000 persoas e a verdade é que quedamos, pues, con moito agrado, vimos aquilo. Eu non estaba porque estaba ainda na clandestinidade, vivindo na clandestinidade, e xa a dos 77 foron 12.000. Entón, isto foi un crecimento que era realmente o reflexo de como o nacionalismo se estendía a todos os ámbitos. Hai que lembrar que, por exemplo, unha asociación estudantil como ERGA entregou en Santiago de Compostela, pero non era unha reunión nacional, era unha reunión, digamos, comarcal, entregou 500 carnés, e claro, 500 estudantes de ensino medio e ensino universitario organizados nunha cousa que tiña principios moi firmes, ser nacionalista, falar galego, defendelo nas aulas. A Asamblea era por un ensino galego, por un ensino nacional, democrático, científico e popular. E eses eran os principios de ERGA. E entregar só nunha comarca 500, pois dá idea do crecimento do movimento. Despois, o nacimento da Intersindical Galega, que era como se chamaba na altura, tamén foi rapidísimo, Hubo lugares en que a asociación, hubo fábricas enteiras que se asociaron, prendeu a idea nacionalista, a xente falaba moitísimo galego, polas rúas, na vida familiar, na vida informal, e na vida formal comezou a introducirse. Pero o crecimento do chamado Sindicato Obrero Galego e despois intersindical foi grande entre os mariñeiros e foi grandísimo entre os labregos, as comisións labregas, que no ano 77, nunha concentración que hubo de labregos en Lugo, reuniu 20.000 labregos. 20.000 labregos contra a cuota láctea, contra a cuota da Seguridade Social Agraria. É moito reunir contra os tributos e tal. Hoxe non se xuntaría, non habería ningún sindicato que xuntase iso, 20.000 persoas. A xente pode entrar e sair dos partidos con máis facilidade, o que está moi ben. A mí iso personalmente non me parece nada mal, non? Pero ás veces parece que a xente se apunta a partidos como se podería afiliar o Deportivo, o decir, bueno, eu son, eu que sei, hai xente que dirá, eu son do Celta, e o din peor, eu son do Barcelona, non? Bueno, o do Madrid, eu que sei, non? É dicir que faste adherente de unha idea, non porque comungues, ás veces sí, tampouco hai que generalizar, mas moitas veces é porque os teus amigos son desa idea, o teu ambiente, porque sí, ou porque está ben, ou porque che parece que fala ben unha determinada persoa. E nós tiñamos un inimigo moi visible, que iso tamén é importante, e a injustiza era tan manifesta e a situación era tan abafante que cando és unha persoa sensível ou moitísima xente nova, por exemplo, cando tes 20, 25 anos, é unha edade en que queres arranxar o mundo, felizmente, non? E a esperanza de calquer movimento político sempre está na xuventude. Daquela tiñamos grandes dificultades para encontrar persoas maiores, queríamos que lle desen así como non? Por exemplo, cando foron as primeiras eleccións para encontrar candidatas ao Senado foi dificilísimo, porque había que ter mínimo 35 anos. E non se encontraba xente que tivese 35 ou 36. Agora, ten un peso moi grande na opinión das persoas e nas súas actitudes políticas e nas súas militanzas, por exemplo, os medios de comunicación social. Se esta persoa fala ben, pois como fala ben, eu apúntome. E entón, iso téndese a facer estes hiperliderados, curiosamente, de persoas que, as persoas que vivimos o franquismo, que somos persoas bastante maiores xa todas, sentimos como pouco políticas. Sentímolas como persoas que teñen pouca formación política práctica. A mellor leron moitos libros e saben moitas cousas, non? Mas que non saben o que confrontar directamente
o que está na outra beira do río, non? É dicir, non é o mesmo, sabes? Queremos que a cota de seguranza social agraria é unha auténtica injustiza, tratan os labregos nosos como empresarios, o labrego está concienciado disto e quere conseguir isto. Agora non, dice, bueno, que será millor? Que se pacte con fulano, que se cheque a un acordo. Ahora é diferente a cousa, é outro mundo. Sabes, por exemplo, eu participei en bastantes conflitos obreiros e claro, sabe, víase, por exemplo, o caso que citaba antes da metalúrxica, que fixo unha greve de 2 meses e pico, persoas que nunca, desde 1905, tiveron un conflito co empresariado. Aquelas mulleres que eran moi reivindicativas, aquel grupo, é dicir, unha vez que nos decidimos a reivindicar o que nos parecía xusto, e unha vez que este colectivo grande eran prácticamente mulleres novas todas, había algúns homes, mas o básico eran mulleres, non sei, era unha unanimidade, queríamos isto porque nos parecía que isto era o xusto, e estábamos dispostas a ir até donde... E cuidado que a policía perseguíanos pola rúa, só saíamos e xa nos perseguían, non importaba. Xente moi nova, recordo compañeras de 17 anos con unha actitude combativa e seria. E hoxe é diferente, non é que non haxa conflitos laborais, que os hai, e é moi serios. A mí, por exemplo, sorprendeme moi gratamente que lle fixese frente a Inditex, as traballadoras de Bershka, por exemplo, ¿no? ou por exemplo, as de Mercadona, estas mulleres que son tan represaliadas, ¿no? ou por exemplo, os traballadores das empresas auxiliares de Telefónica que tiveron unhas condicións, non é que non haxa conflitos serios, no, o que pasa é que daquela había moitos conflitos serios porque a xente tiña a idea de que había que loitar pola xustiza, por outro mundo mellor. E hoxe as cousas son por unha parte máis fáceis e por outra parte máis relaxadas, co que iso ten de bon e de mau. Pois hai algúns casos que coñecemos de represión nos cárceres que porque a persoa afectada non quere que se divulguen, pero son duros, pero francamente duros. Non son os cárceres fora de Galiza, sino nos cárceres galegos, porque Teixeiro e Alhama, onde están agora, onde hai presos independentistas, son cárceres realmente moi duros, durísimos. E as condicións que se viven ali, cando unha persoa é reivindicativa, pois agrávanse. Cústame non dar detalles porque sería moi elocuente de como viven estas persoas, mas realmente toman medidas as direccións dos cárceres duras. Eu son membro de Esculca e cando Esculca fai algunha xestión, ás veces conseguimos parar non só dos presos políticos, dos presos independentistas, senón de moitas outras persoas que están ali presas, algunha das maiores atrocidades, mas sempre tememos, porque acontece, que en canto hai unha intervención exterior ao cárcere que mostra interese por determinada situación moi cruel de determinadas persoas, o que se fai de inmediato é tomar represalia contra esas persoas, pois lévanas a outro cárcere de inmediato, afástanas das súas familias, ou toman medidas posteriores, ou sin máis reciben malleiras fortes, pero malleiras realmente moi serias. Hai un caso recente que infelizmente se resolveu en morte da persoa afectada, que se chama Pedro Escudero Gallardo, que nos comparecemos como acusación popular, porque as que este home pasou foron tremendas, e despois, claro, sempre tes o medo de que se intervén, se intervés desde fora, a mellor resulta que solucionas un problema no inmediato, mas no posterior acaban tomando represalias contra esa persoa. Nos agora temos solicitada a entrevista co director de Teixeiro, co novo director de Teixeiro, e nesta época en que a tecnoloxía vai tan avanzada, mandounos, despois de non concedernos a entrevista solicitada por todos os medios posibles, pois acabou dicéndonos que tínhamos que mandala por correo postal. Bueno, non se lle ocorreu que fósemos sin diligencia de milagre. Pois, efectivamente, así fixemos. Vai un mes e pico e non nos contestou. E outro día, despois de varias chamadas, querendo falar con ele e nunca estaba disponível, pois enterámonos de que acaba de marchar para disfrutar do período de ferias anual e que entón tampouco podía atendernos. O seja, que por que se nega a concedernos unha entrevista? Por que nega a unha asociación civil, sin máis, que o que fai é preocuparse polos dereitos e as liberdades públicas, os dereitos fundamentais e as liberdades públicas,
incluído os dereitos fundamentais das persoas presas. Por que? Bueno, pois porque algunhas intervencións, precisamente con persoas presas independentistas, pois non gostou, sin máis. Estaban recebendo un tratamento irregular, por dicelo dunha maneira suave, e non aceitan. Entón, é un problema, sí. O cárcere non só non soluciona absolutamente ningún problema da sociedade, sino que destrúe todas as persoas que pasan por ele. O problema xa non é que non pase nada, o problema é que hai persoas que consideran que o cárcere debe ser un lugar de castigo e, por tanto, debe infligirse sofrimento ás persoas que ali están. E isto sí que é moi grave, isto é moi grave. A sociedade ten que tomar algún tipo de medida, claro, para o delito. Temos que saber como xestionar o delito, eso sen dúbida ninguna. Non podemos por toda a xente na rúa sin máis, porque a sociedade podería dar un respingo, podería dizer, caramba, se isto non, porque van a andar por aí soltos todos. Algo hai que facer. Ora, se algo está demostrado é que a solución non é o cárcere. Primeiro, porque non evita o delito na sociedade, e, en segundo lugar, porque as persoas que acaban no cárcere acaban completamente destruídas e reinciden cando saen. O sea, que non solucionamos absolutamente ningún problema. Que este é o caso, por exemplo, das persoas agresores sexuais. Toda a xente di, non, teñen que estar 20 anos, vale. Aos 20 anos non só saen a mellor con esta, digamos, con este impulso a ser agresores, non? Senón que saen, probablemente, persoas que saen moito máis envenenadas. E entón, dice, en canto saen do cárcere, xa de inmediato, pois, reinciden, vale. Entón, isto mostra que o cárcere non é a solución, porque é igual que sexan 5, 10, 15 ou 20 anos, exactamente igual. Entón, o que teremos que buscar son maneiras alternativas de xestionar o delito. Busquemos unha fórmula en que ni fagamos dano aos individuos e as persoas que formamos a sociedade, ni fagamos dano aquelas que, en principio, parecen dispostas a actuar así. Eu, cando estive en presa, coñecín casos de persoas que estaban ali por delitos maiores que en absoluto, serían un problema para a sociedade e a súa liberdade. E eran delitos maiores. O feito destas persoas estaren presas, primeiro, non beneficia a ninguén, e, en segundo lugar, pode facer delas, efectivamente, persoas que o delito non lles pareza unha raya que non hai que ultrapasar. Pode acontecer e acontece. A cárcere, todo o mundo sabe, é unha escola onde se aprende a delinquir. Como isto, hoxe por hoxe, non nos parece viável, vamos a acabar co sistema e implementar un sistema diferente de xestionar o delito, pois sí podemos ir tomando medidas que xa se tomaron noutros países, como por exemplo en Holanda, que non é un país onde que se saiba a delincuencia teña aumentado drásticamente nos últimos anos e que o que foi facendo é reducir o tipo de infracción que se comete na sociedade que vai acompañada de pena de cárcere. E, por outra parte, ir sacando todas aquelas persoas que poderían xa estar en liberdade. De tal maneira baixou a poboación carceraria que agora aluga cárceres a Dinamarca e a Suecia, baixou moitísimo e non se incrementou, non aumentou, perdón, o número de delitos, non aumentou. Entón, o que nós creemos que a solución para estes problemas é esta, ir rebaixando o tipo de penas, facer estas penas desproporcionadas que hai na actualidade, non? Ir retirando persoas dos cárceres, ir facendo programas moi serios con profesionais solventes para reinserción destas persoas e evitar que sexan reincidentes. Hai casos, por exemplo, non sei se coñecedes en Cataluña, os agresores sexuais que pasan por un programa por un programa preparado para eles, para evitar a reincidencia, prácticamente non reinciden, e si reinciden os que non se presentan. Entón, calquer persoa sensata, mesmo que teña sido agredida, que a víctima sempre, lóxicamente, espera que sexa moi penado o agresor, mesmo as persoas teñen que recoñecer que é mellor que ese individuo saia e non reincida, porque haberá outra víctima, e que non que saia ao cabo de 20 anos e haxa 7 víctimas detrás dele. É unha cosa moi fácil de entender. E despois hai que ter en conta que como as persoas presas están ali inermes, non teñen mecanismos de defensa frente á agresión que podan ou non infligirlles os funcionarios de prisións, como están inermes, os seus declaracións de que foron agredidas son moi difíciles de demostrar, hai unha certa connivencia, espírito de grupo, todo iso que sabemos, pois está ben demostrado, e iso sí que non ofrece dúbida, que un colectivo, como pode ser o das persoas que son funcionarios de prisións,
un colectivo como este que ten o poder sobre outro colectivo que está inerme, tende a exercer ese poder. Non é porque sean millores ni peores persoas, tende a exercelo, e isto está ben mostrado. Acontece que nos cárceres hai un colectivo que practica en maior ou menor medida o maltrato coas persoas presas, pero que ten unha capacidade grande para que medios de comunicación social importantes no noso país vese constantemente apareceren como heróis. Os funcionarios de Teixeiro conseguiron salvar un preso que queimara o colchón da súa cela e con grave risco da súa... 3 días máis tarde, hubo un preso que se di que prendeu lume o seu colchón e este morreu. E tardaron 20 minutos, polo que se sabe, en acceder á cela onde estaba este home que estaba chamuscadísimo. Curiosamente, era un home que tiña interposto unha denuncia contra funcionarios por malleira. Hai moitas persoas das que están presas en Teixeiro que testemunhan que hubo chistes terríveis con a morte deste home que estaba pendente de que fosen xulgados os funcionarios que el denunciara por maltratadores. Eu non podo asegurar que o deixase morrer, non o aseguro e non o podo asegurar, pero é verdade que para encontrar alguén que si o teña visto e o poda asegurar é imposible, porque a palabra do preso non conta, porque o preso ten medo a ter represalias e que o maten no cárcere ou que o torturen, e os compañeiros, pois, se hubo unha actitude non demasiado profesional, pois mira, somos todos o mesmo, hoxe por ti, mañá por mí. Entón, isto é unha situación moi complicada que a sociedade efectivamente non debe pasar por alto. Non podemos deixar un grupo de seres humanos inermes en máis outro grupo de seres humanos armados. Non podemos. Porque esta non é a solución nin as agresións dos homes contra as mulleres, nin os accidentes de tránsito, é a mesma. Non hai máis que ver que pasou coa lei de violencia de xénero. Desde que existe a lei de violencia de xénero, non baixou en ningún caso o número de mulleres agredidas por homes e, peor, o número de mulleres mortas por homes, asasinadas por homes, non baixou. Non só non baixa, sino que hai anos en que mesmo subiu. Se o punitivismo penal non é a solución, e se nós realmente queremos solucionar o problema e non queremos exercer castigo, que son dos cosas distintas, teremos que estudar con moita calma e moita serenidade, porque nestes problemas, como lógico, as vítimas sempre están, pois non diría eu con necesidade de vinganza, sino con unha necesidade de carambas, eu son a vítima, e isto é natural, pásanos a todas as persoas, O que pasa é que temos que distanciarnos deste sentimento, temos que distanciarnos porque se realmente o que queremos non é castigar, non é que a metade da nosa populación sexa persoas a que retiramos determinados dereitos, como, por exemplo, a presunción de inocencia. Se o que queremos realmente é solucionar o problema, isto requer de estudos, de un debate social moi serio, que nada ten a ver con que o Ministerio organice unhas xornadas para dicernos uns aos outros que o medio de comunicación social, que a escola e que o ensino. Todo isto hai que valoralo desde persoas que teñan coñecimentos. Por exemplo, persoas que son especialistas en psicología, hai que sabelo. Persoas que saben de bioloxía do ser humano, hai que chamalas. Persoas que saben de como, pedagogos serios e pedagogas, que sabe moi ben da influencia que ten o ensino. Fíjate que é moi importante ver que as últimas violazóns en grupo foron de xente moi nova. E iso é importante ver. Aí o ensino está justamente, xa, non é unha persoa que acabase o seu ciclo educativo 20 anos antes. Non, acabou o seu ciclo educativo ou está inmerso nel aínda. Entón, que ensino estamos facendo que non afecta a isto? Que tipo de tratamento damos ás persoas que teñen, pola razón que sexa, se é biolóxica, se é cultural, pola razón que sexa, tendencia á agresividade? Por que o ser humano home en grupo, porque parece que estas persoas individualmente non tiñan esa tendencia, os últimos casos que hubo? Por que o ser humano home novo, cando está en grupo, ten un comportamento diferente de que con esta? Isto hai que sabelo. E entón, en vez de culpabilizar media parte da humanidade, que non se trata diso, en vez de iso, o que temos que buscar é, con moita serenidade, calma e con coñecimento de causa, e non falando por non estar calada, as raíces profundas deste problema, que probablemente teñamos que desistir todas as persoas de algunhas conviccións que temos arraigadas e teramos que revisalas, pois revisémolas, porque con isto hai que acabar, isto é un convencimento absoluto. Se o que facemos é confrontar ti contra min e eu contra ti, mal asunto. E se as persoas que agora mesmo reivindican un maior castigo
as persoas que cometen este tipo de agresións, cuidado porque unhas veces son os homes, outras veces son os negros e outras veces son os que sei, ¿no? Hai de todo tipo, cuidado con iso, os seres humanos somos seres humanos e temos en principio todos os mesmos dereitos. A muller, cando denuncia agresión, efectivamente ten que ser verificada esa agresión e nós temos que ter un plus de sensibilidade a unha persoa que foi agredida, violada ou abusada, mas nós tamén temos que respetar os dereitos do agresor, todos os dereitos. E non está no cárcere, non está nunha maior penalidade, en absoluto está aí a solución de ningún problema, tampouco deste, mas tampouco de outros problemas. Por exemplo, un caso ben coñecido é a desatada guerra ás drogas, que utiliza Estados Unidos para ter presa toda a población negra pobre, que utiliza o Brasil agora para ter completamente cautiva toda a población negra e pobre, e que utiliza Filipinas. E temos aí o caso de Portugal al lado, que non emprendeu unha guerra ás drogas, sino que buscou unha solución alternativa e conseguiu que baixase en picado o nivel de delitos da sociedade. Entón, para que meter esta xente presa se esa non é a solución ni para eles ni para a sociedade? Pois o mesmo acontece con outro tipo de delitos que nos parecen tan brutais, non? Con perspectivas boas de futuro, máis con obstáculos serios porque o españolismo é rampante. O feminismo vexo que ten algúns perigos na composición interna porque o feminismo foi asumido teóricamente por grupos de dereita tamén. A lingua está esmorecendo, sobre isto penso que non hai dúbidas, mas hubo linguas que chegaron ao grau de esmorecemento da nosa e conseguiron resucitar grazas a que as persoas foron capaces de ter orgullo do seu. As perspectivas son nefastas, porque Israel xa ten o beneplácito de Estados Unidos para anexar directamente a Cisjordania e teñen un proxecto terrorífico de facer un lugar para Palestina fora da súa terra, para o povo palestino fora da súa terra. É terrorífico. Se é verdade que a sociedade aspira a ter unha vida colectiva máis xusta, os cárteles teñen que acabar desaparecendo, non hai outra alternativa.